As feiras agora aquí hai unha feira. Antes aquí, as feiras había moitas, aquí era de ganado, non? Plantaban un montón de ganado, agora non hai. E que cal eran os animais? Os animais, que se tiñan? Por exemplo, aquí eran vacas, terneros e deso. Na feira de aquí, que era aquí o día 2 de cada mes. Aquí en Carlos. O día 2, ainda se fai entón? Ainda se fai, pero deso non hai nada. Ah, xa non hai... Nada, ganado, ningún. Ah, que feira así de roupa, de zapatillas... De zapatillas, aí, como é o día 2, o tipo agora, pois vou á feira, vou cobrar... comer o pulpo é eso. Aí a caixa, non? Pois había unha feira moi grande tamén de ganado e en Couso. En Couso? O día 11. É pertinho tamén. E día había, que xa non hai tampouco. Nada, e xa non hai. Antes había, porque agora había entón, que agora é un desapareceu aí. Incluso ainda ven o do pulpo, o pucho de xinzo, da ven o pulpo, ainda vai a buscar o pulpo. É. Eso desapareceu. Dixo de vacas e terneras. O nombre pa a cría da vaca, cando é pequena, é ternera mesmo. Becerro. É un becerro, unha becerrita. E cando é grande, xa... É un becerro igual. É un becerro, cando é macho. Cando é femia, é unha becerra. Vale, moi ben. E ovellas tiñan? Ovellas, sí. Ovellas tiñan, pero día non había moitas. Pero as ovellas, eso xa non viña a ver, eso iba a comprar os años por ali, eso. O año é cando é a cría, non? Sí. E cando é grande, o macho? É un carneiro. Un carneiro. Porque, bueno, vou lle preguntando así, non? Porque estas palabriñas sempre son, sempre interesan. E, quen iba a preguntar? Cando chega a primavera, o bran e tal, quítaselle esa... Andá? Sí, as ovellas. E como lle chaman a iso? Eso é esquilar, aquí chaman rapadas. Rapala. Que antes, agora, ven unhas máquinas e fan, porque nós, agora temos unhas granxas, é para que nos limpen eso, temos unhas ovellas aí. E agora ven no mes de maio, chámanos e ven... Antes, as mulleres eran o que foi, unhas teseiras, tumbábanos encima dunha pedra, estaban as pernas e... Daba máis traballiño. Non, claro. E despois con aquela lá... Aquela lá, pois, era cando guardaba, de ali fazían os calcetis, fazían os jerseis, fazían as mulleres, que era nos fiadeiros. Nos fiadeiros que falou antes, non? Eso. Foi ese, que tiñera para todo eso. Para facer mantas, para... Había... Animais, cabras tiñan? Cabras habría aí en Río Seco, sí. Ali en Domeano non as houve nunca. E aquí en Calvos tamén houve cabras. Menos que ovellas, pero ovos. Cabras había máis, pa parte de Vilar, Vilariño, pa lá, na zona de montaña, porque... Claro, a cabra... A cabra era... A cabra tira o monte, din, non? É verdade. E cando é a cría, como lle chamo? Cabritos. E cando é grande? É un cabrito. O macho, sí. No, o grande, despois é un castrón. É un castrón, claro. O macho. Sí, entón na miña terra tamén se di así castrón. Aproveitábase o leite para facer alguna cousa? Pois sí, eu que tiña... Eu só non sei na casa que se aproveitou o leite cando naceu o primeiro que era unha muller, unha irmá, por tanto xa morreu, porque miña nai, o primeiro parto non deu leite. Entón, compraron unha cabra e criouse con leite da cabra, que non é como agora que vai comprar o trato. Pero facían, eu que sei... Queixos, cousas, vaca igual, faíanse cando os faría mordañaban, se faíanse queixos, faíanse manteca, faíanse... Eso se tía, o sea, vivíase co aquilo. O que vas a comprar antes? Oi, pois,
non era, eu ibas a comprar un aceite, pero o aceite non era o que se empleaba sempre. Logo matabas o cerdo, matabas eso, e co unto tamén unto empleabas, a manteca de cerdo, todo eso, consumía. Sí, señor, é onde as vacas, ou as ovellas, ou as cabras teñen o leite, así nesa parte que teñen aí abaixo na barriga, como lle chaman iso? Ubre. Ubre. E pa quitar o leite? É unha cousa que nunca fixe. Pero como lle chaman iso? Munguir, munxir, munguir, é que ordeñalas. Ajá. Munguir ou munxir? Dixe das dúas... Sitio que, non sei que dixían munguir, outro sitio que dixían munxir, normalmente, como a gramática galega. Sí. Pero eu creo que é verdade, non que é munxir, direi eu, non sei. Ah, depende, depende. É que era munguir, munguir, é munguir, munguir. Vaca, como sí, munguir a vaca. Por iso facemos estas preguntas, precisamente para saber como se fala aquí, porque sempre é distinto dun sitio para outro, e para nós esas pequenas diferencias, para nós valenos moito para o estudio, claro. Sí, señor. E falo tamén do porco, quería preguntarlle como lle chaman cando é pequeno. A ver... Bacuriño. Un bacuriño. Moi ben. Do lado de Portugal tamén chaman reco. Non sei se aquí se usa esa palabra. Tamén, vulgarmente tamén se chaman recos. Pero é bacuriño, bacuriño é palabra. É que é máis bacuriño, xa? Andan os bacuriños, xa? Cando son pequeniños. Moi ben. E como facían? Non sei se ainda fan matanza aquí. Agora casi nada. Xa a xente non fai. Ah, sí, ainda se fai, fan algúns, pero moi pouca xente. E antigamente como se facía a matanza? Pois antigamente a matanza, que tamén se esperaban as matanzas, estaban nos pueblos, pueblos pequenos, íbamos os veciños uns aos outros, e a matanza entonces era, a mañá xuntabaste, tomabas a copa de aguardiente, e o cacho de pan. Primeiro matabas o porco. Era o primeiro que se foi a pintarse, matabas o porco. A la idea que se agarrar el, tumbabas o carro, o piño do carro, que lle chamamos, e sangrabase, e sangralos, despois tomabas a copa e o cacho do pan. Despois a lavalos, a chamuscalos, chamuscabase con palla. É o mesmo caso que era, pero palla. E en sus fachucos aí vas a chamuscando coa palla eso. Fachuco chamaban? Sí, fachuco. Logo, claro, viñas a lavalo, unha pedra, costabas unhas pedras, e vai, veña, fregabas ali, logo colgalo, sacarlles, vai aquí colgalo, sacarlles tripas, sacarlles todo o que era os interiores, vísceras todas, o pulmón, o fígado, o riñón, o unto, que era donde, o unto é donde se foía despois a manteca de cerdo, de porco. E pa o caldo tamén? Si, si, pa o caldo, despois foía o unto, o unto empleabas no poito pro caldo. E dicen que o caldo, sin botar algo dunto, é verdad que non é tan... Nunca provei, nunca provei. A facelo sin unto, nunca provei. Sempre, eu faco como di miña abuela, di o mismo que di usted. O caldo ten que levar unto, senón non sabe. É verdad. Seña de Berza, seña de Zarelo, seña de Repolo, ten que levar unto. Claro, despois para outro día desfacíase. E viña o matón, porque hoxe, agora xa, últimamente, xa todo o mundo feía eso. Pero antes, a ver, en cada pueblo veía un que se dedicaba a eso. Entón xa aquilo que mataba, veña a desfacelos, despois tiñas que picar, para facer o... Xa veía picar, picábase con... Había sitios que picaban con uns cuchillos, e aquí non. Pero, por exemplo, na Limia, vai, se picaban eso. Aquí con teseiras. Agora tens a máquina de picar, tiñas que picar todo coa teleira, que a veces doía encho os dedos. De tanto... Despois, aderezar, botar para facer a langüiza que lle chamábamos aquí, recargar das delgadas, foi un chorizo na gorda, e iso xa levaba nabo, agora o cabazo, e cousas desas, algo de cebola, as outras eran as frebas,
se vai algo de blanco, porque senón... Entonces, a lingüiza era de freba. Sí. E o chourizo xa levaba... O chourizo era, levaba cabazo, levaba nabo. Ahora últimamente casi no nabo se dice, pero eso mezclábase todo. Pues, y este después enchíase con eso. E faíanse outras tamén, había fíase ceboleiras que tamén levaban de eso, porque antes había que aproveitar todo, fer todo para... Claro, claro. Eso. E as outras eran todas solo de carne, non chamamos, porque agora faz salchichas e todo, para todos os salchichos pequenos, as cousas desas. Antes faíanse así, redondo, e jogaban así e chamaban así. Igual que unha ferradura dun... chamábanse lingüizas. Chamábamos. Sí, señor. E despois de supoño que era ca tripa, no? iban enchendo con tal. Colgaban o fume ou deixaban secar, como? Non, colgábanse. Estaban aderezadas dos días ou eso, despois colgábanse a mau, non me acordo de facelo, facíase, enchíase unha máquina, tiña un embudo, chamábase un embudo, botábase canalí e calcábase con un cepo redondo que tiña un chisme, calcábase, fose calcando, levantábase, volía a encher, volía, e a muller estaban por baixo e iban enchendo, sacándose. Iban a enchendo, botan unha tina, non sei, despois salchichas ou colgábase e xa para atar. Antes en redondo iban colgando, que tiñan os lareiros que te chamaban. Ahora, pois xa se empregaba, antes atábase con xungos. Ai, sí. Sí. Xungos collían, os amazaban, os atiñan para atar eso, e un iba pegando, e outro iba atando, iba pegando, e outro atando, e cortando, e así. Despois ao fumo. O fumo entonces había sempre porque o que tiña eso, faía o lume na lareira que le chamaban, oi, aí percía o lume para o fumo para todos os sitios. Claro, claro. Non é que lle fa tanta falta aire, fai falta algo de fumo, pero non lle fai falta unha barbaridade. Claro, ten que ser, porque senón queda moi, non? Claro. Se é moito fume, quedalle mal sabor. Notase moito despois. Moi ben, señor. Pois...